O motivo da convocatoria de hoxe non é outro que poñer en conocemento público a difícil situación na que están a atravesar algunhas explotacións, fundamentalmente aquelas explotacións de produción de carne en base a vacas nodrizas, fundamentalmente pola situación que generou a crisis da COVID-19. Entendemos que estamos a falar dun sector cunhas particularidades moi importantes. É un sector vertebrador e fundamental en Galicia e entendemos que non se trata só dun sector económico, estamos a falar de moito máis que de economía cando falamos de produción de vacuno de carne en base a vacas nodrizas e entendemos, polo tanto, que a sensibilidade necesaria para este sector ten que ser tamén moito maior. Estamos a falar dun sector que conta en Galicia con alrededor de 22.000 explotacións, das cuales en torno a 10.500, un pouco máis quizás, son explotacións que poderíamos chamar explotacións profesionales. Son aquelas explotacións que teñen aptitude de producir para non para autoconsumo ou para animal de compañía, senón máis para unha atitude económica. Estas 10.000 explotacións generan en torno a 200.000 vacas. Estamos a falar dun cuarto das explotacións españolas, estamos a falar que en torno a un cuarto das explotacións supoñen un cuarto das explotacións españolas e estamos a falar que en importancia desde o punto de vista económico en Galicia son fundamentales, pero en importancia demográfica, se o chamamos desta maneira, son imprescindibles. Estamos a falar das explotacións vertebradoras, da situación demográfica da montaña da provincia de Ourense e da provincia de Lugo. Podemos decir que estas explotacións generan actualmente nestes concellos alrededor de 20.000 postos de traballo, cifra nada desdeñable, e recordar que estamos a falar de explotacións de concellos, cunha media de en torno a 1.000 habitantes. Polo tanto, son imprescindibles, son fundamentales e están a sufrir unha situación moi delicada. Estas explotacións, a única actitude económica que teñen é a de producir carne de vacuno, e estamos a falar que é unha produción tradicional que desde tempos atrás ven con dificultades fundamentalmente económicas. A produción de carne en Galicia non é rentable xa antes da situación da COVID e se agrava moito coa situación de COVID. Según os datos que nos manexamos, producir un kilo de carne a estas explotacións en Galicia costalle alrededor de 4,30 euros masiva, sin ter en conta a man de obra familiar e contando que esta explotación non ten ningún tipo de gasto financiero, polo tanto non ten ningún tipo de préstamo bancario ao que teña que acudir, ou que teña que pagar. Esa situación, xa vos digo que en principio non se dá nunca, pero é a situación que nos poñemos como situación de partida. O primeiro que quero resaltar e que queremos decir é que non hai datos fidelignos para falar de costes de produción. Estamos a falar de que estes datos os elaboramos nós con fontes que podemos a través de datos, por un lado, de produción nacional, extrapolados, e o primeiro que temos que poñer de manifesto é que é imprescindible en cuanto antes, o máis rápido posible, poñer en marcha un observatorio de precios, ser capaces de calcular exactamente ou con bastante precisión cuáles son os costes de produción para este sector, entre outras cousas, para ser capaces de exigir o cumprimento da legalidade. Cumprir a lei de cadena significa non poder vender por baixo dos costes de produción, e a primeira ferramenta que nos fai falta e que a día de hoxe non temos e que levamos máis de un ano reivindicando é un observatorio de precios para poder calcular os costes de produción. Co que temos
xa digo, fontes propias, extrapolación, fundamentalmente as bases do Rengrati do Ministerio de Agricultura extrapoladas á explotación tipo que nos manexamos, nos dá que producir 1 kilo de carne en Galicia en base a vacas nodrizas para unha explotación de 43 vacas con un 65% de taxa de reproducción que manexa alrededor de 40 hectáreas e con un 10% de recría costa en torno a 4,31 euros máis a man de obra dos dueños da explotación e sempre contando que esta explotación non ten ningún tipo de deuda, non ten ningún tipo, mellor dito, de gasto financiero. Esta situación non se dá, pero, bueno, entendemos que é unha situación que plasma cual é a realidade. Por outro lado, estamos a falar que estas explotacións desde febreiro do ano 2020, a partir de febreiro do ano 2020, sufriron unha caída de precios de en torno ao 5%. Estamos a falar que, de media, durante a época da pandemia, deixamos de percibir nas explotacións de carne en torno a 30 céntimos por kilo de carne producida, kilo canal. A media, para que vos fagades unha idea, nos meses de xaneiro, febreiro e marzo, está en torno a 4,50 euros kilo canal a venta. Enfrentámolo aos 4,30 kilo canal que tiñamos de costes de produción e nos hai algo que é apabullante e que é realmente impresionante e que é o primeiro que queremos denunciar hoxe aquí. Hoxe, as explotacións de carne están a traballar e non poden imputar aos salarios dos traballadores apenas 20 céntimos. Quere decir que traballan para manter a produción e que os ingresos para os gastos que teñen que afrontar os teñen que sacar ou ben de endeudarse ou ben de aforros personales ou familiares. Esa situación se ven repetindo vez tras vez e está ocasionando que na maior parte das explotacións a día de hoxe prácticamente non haxa tesorería nin capacidade de poder seguir. Esa situación é preocupante, esa situación é o primeiro que queremos denunciar hoxe e esa situación nos leva a contrapoñela con outra situación que é realmente paradóxica. Na época da pandemia, xa falando máis da produción en base á ternera gallega certificada, a ternera gallega certificada é o produto resultante das explotacións profesionais. Estábamos falando de que en Galicia hai en torno a 10.000 explotacións de vacas nodrizas con actitude cárnica e ternera gallega engloba en torno a 8.200, 8.300 explotacións. Por lo tanto, a inmensa maioría das explotacións profesionais de Galicia están en ternera gallega. Pois ben, en ternera gallega os datos de certificación no último ano nos dicen que se certificaron en torno a un 3,5% máis co ano anterior. É dicir, na pandemia, o efecto pandemia para as explotacións de carne fixo baixar o precio 60 euros por becerro, pero que se certifiquen e, polo tanto, que se vendan máis becerros de ternera gallega. Isto parece que compensa unha cousa coa outra, pero é totalmente incerto. Se aumentamos un 6% o precio, se disminuímos un 5% o precio e aumentamos entre un 5 e un 6% a certificación, ao final o que estamos facendo é mover máis kilos, pero perder máis diñeiro. E eu creo que iso refleja perfectamente cual é a situación actual das explotacións de carne. Se certificou máis produción, hai máis requerimento de carne de calidade, porque eu me imagino que a xente ao estar en casa demanda máis carne de calidade, pero, por outro lado, o precio en origen baixou. Todo isto en contraposición con que nun pequeno observación que fixemos de precios en puntos de venta, o precio no punto de venta apenas variou.
a oferta de carne ao consumidor desta carne certificada de Suprema mantense no precio que había antes da pandemia. Isto a que nos leva? Lévanos a que, dun xeito bastante inmediato, teñamos que exigir para este sector unha medida de salvamento, eu diría de alguma maneira, unha medida de paliar esa crisis que estamos a sufrir. Estamos a perder por cada becerro que vendemos, estamos a vender máis e, polo tanto, a única solución que nos pode sacar desta crisis ou desta é unha axuda directa á renta das explotacións. Nós entendemos que é fundamental nos momentos en que estamos a vivir e tendo en conta toda a situación que se pasou desde o principio da pandemia e todo o esforzo que fixemos as explotacións de carne durante todo o período da pandemia, que hoxe necesitemos un flotador para poder paliar as pérdidas de renta que estamos a ter e que levamos tendo desde o inicio da pandemia. Nos calculamos que, de media, o sector cárnico galego, en base a vacas nodrizas, leva perdido ou deixado de ingresar alrededor de 18 millóns de euros. Empezamos paliando esa falta de ingresos a partir de endeudamento ou a partir de aforros. Hoxe os aforros acabáronse, hoxe o endeudamento non pode seguir aumentando e a única solución, e o que queremos poñer hoxe enriba da mesa, é que este sector necesita, e estamos a exixir hoxe públicamente e queremos exixir e vamos a empezar unha campaña de exigencia de unha axuda directa como sector afectado pola COVID-19 e como sector estrutural, en cuanto que é un sector que axuda e alimenta a sociedade e que quedou claro que aqueles sectores estratégicos eran os sectores que podían manter nun período de aislamento a sociedade e, por outro lado, que estamos a falar dun sector vertebrador da sociedade galega ubicado fundamentalmente nas zonas de montaña, nas zonas máis desfavorecidas e que está a acabar os recursos e dun xeito inmediato necesitamos esa bola de oxígenos que nos suporía poder seguir sobrevivindo e poder seguir tirado para adiante. Eu creo que hai moitos máis datos que temos por aquí, que se tendes algunha dúda podemos aclarar máis, pero no fundamental é un SOS para quen desde o inicio da pandemia estuvo sempre ao pé do cañón en situacións moitas veces difíciles, para ahora buscar medidas inmediatas de salvar unha situación económica moi delicada e poñernos a traballar desde ahora en adiante no devandito plan estratégico da carne que nos veñen falando con del desde a Consellería desde fai tempo, pero que non sabemos nada, absolutamente nada disso. O que sí sabemos é que ahora mismo se está incumplindo a lei de cadena, estamos producindo por debaixo dos costes de produción, non somos nin capaces de demostralo, porque non temos ningún referente claro de costes de produción e estamos a atravesar momentos difíciles e isto, a recuperación que todos esperamos, polo que parece, vai a ser máis lenta do que en principio cabía esperar. Un becerro hoxe vale 60 euros menos que valía no ano 19. Eu creo que é a maneira máis fácil de explicar. Parte das axudas que destinaron do PDR, creo que ao final foron sobre 7 millóns de euros, pero o que eu vos decía agora é que levamos de pérdida máis de 18 según as nosas estimacións, e é a estimación mínima que podemos facer. A axuda do ano pasado paliou un poquinho a situación, pero evidentemente a día de hoxe as pérdidas superan ou triplican a axuda que se deu. E sobre todo, eu quero nisto ter en conta unha cousa, non somos un sector que antes de ahora tuveramos unha situación idílica e leváramos moito tempo ganando moita pasta. Eu esta mañá me daban un dato que o coste de produción contando a man de obra está por arriba de 6 euros. É un sector que normalmente se imputara todos os gastos que ten levaría en pérdidas toda a vida. E despois é outra cousa, non estamos a falar solo de economía.
Estamos a falar de economía, pero aparte estamos a falar de vertebración do territorio, estamos a falar de fixar poboación no rural e estamos a falar de que este sector, para vertebrar Galicia, en vez de destruílo, deberíamos incentivar, porque evidentemente a partir de aquí loitas contra o despoboamento, loitas contra os incendios, fixas poboación nas zonas embellecidas. Eu creo que esa é a parte, e sobre todo, a xente está en situación límite porque leva moi mal desde atrás. Non é o mismo que alguén ganara moita pasta durante moito tempo e ao final ten que asumir 3 anos de pérdida a alguén que leva cos mesmos precios, como é o caso nos últimos 30 anos. Eu creo que o primeiro que temos que facer é ser capaces de distinguir a nosa carne como carne de alta calidad e valorala como producto top nos lineales para ter máis posibilidades de cobrar. Ti vas a algún distribuidor, algún centro donde podes comprar ternera gallega suprema e te ofrecen ternera gallega suprema pero a precio de genérico, é dicir, é como se te ofreceran unha botella de albariño a precio de viño de mesa. Esa situación hai que cambiarla, é un problema estrutural que ten a carne e en concreto ternera gallega, que tenemos que cambiarlo, posicionarlo no mercado en top, en línea top. Vai nos levar tempo, neso andamos, pero ese estou seguro que é unha das causas que fai que a situación sea larga ou que veña de tempo.